Dende o Concello de Pontevedra foron claros nesta xornada, non aceptan e, polo tanto, paralizan o actual proxecto sectorial de ENCE. Dende o Concello consideran que a empresa non dá resposta e non cumpre co actual plan de ordenación do litoral. Informamos que non se debe facer esta modificación do proxecto sectorial de incidencia supramunicipal por tres cuestións fundamentais. A primeira, polo impacto paisaxístico que suporía esta nova edificación dentro desa zona industrial. Segunda, por consideracións tamén de carácter técnico respecto do consumo de auga e dos vertidos á ría. E terceiro, e moito máis importante, porque entendemos que a actual as directrices de ordenación do territorio e o plan de ordenación do litoral que están plenamente vixentes en materia na que a Xunta ten competencias exclusivas en ordenación do territorio, como sempre decimos, exclusivas e excluintes, son documentos aprobados con anterioridade á aprobación definitiva do proxecto sectorial que, polo tanto, son de aplicación plenamente e que este proxecto sectorial e o anterior incumplen. Dende o Concello de Pontevedra teñen claro que continuarán loitando para que o novo goberno socialista do Estado español anule a prórroga concedida a esta papeleira polo Partido Popular.